Hai porcos aos que repugna a súa propia porcallada, pero non se afastan dela por ese mesmo sentimento extremo, polo que un espavorecido non se afasta do perigo. Hai porcos do destino, como a min, que non se apartan da trivialidade cotiá, por esa mesma atracción da propia impotencia. Son aves fascinadas pola ausencia de serpe, moscas que voan polos troncos sen ver nada, ata que chegan ao alcance viscoso da lingua do camaleón.